A construcción é, sen dúbida, un dos traballos máis exixentes do mundo. Pero, e se a xente que traballa na obra tivese un novo tipo de compañeiro? Un que nunca se cansa, que pode levantar cargas que nin imaginamos e que sobre todo está deseñado para traballar man a man coas persoas, non para quitalas do medio. Pois nesta análise imos explorar xusto iso, unha auténtica revolución que xa está a suceder, a colaboración entre humanos e robots, pensando ante todo no benestar. A ver, todo isto comeza por poñerse na pel da xente. A construcción exixe un esforzo físico e mental brutal. O desgaste é real e vese cada día. Entón, a pregunta clave que imos tentar responder é: podería unha nova xeración de robós colaboradores axudar a aliviar esta carga? Poderían facer o traballo non só máis productivo, senón tamén máis seguro e máis humano? Ben, esta vai ser a nosa folla de ruta. Imos comenzar definindo que é isto de traballar en equipo cun robó. Despois, veremos os problemas que hai para que isto sexa unha realidade en todas partes. Entenderemos un pouco como pensan estas máquinas, como eso se traduce nun traballo máis seguro. E, para rematar, botaremos unha ollada ao que nos depara o futuro. Ok, pois imos a un lío. O primeiro é entender o concepto clave, a idea que o cambia todo, o equipo formado por persoas e robots. E ollo, que este é o punto máis importante de todos. A idea non é, para nada, a automatización que deixa a xente sen traballo. Non, trátase de crear unha simbiose, de xuntar o mellor de cada mundo. A nosa capacidade para adaptarnos, para resolver problemas sobre a marcha, co que fan mellor os robots. A forza bruta, a precisión milimétrica e unha resistencia que xa quixéramos para nós. Isto lévanos a un termo que só un pouco técnico, pero que é fundamental. HHRC. En galego, colaboración humano-robot centrada no humano. E que significa isto en cristiano? Pois que vai un paso máis alá. Significa que o benestar da persoa está no centro de todo. Xa non vale só con facer o traballo rápido. Hai que facelo protexendo a saúde, a seguridade e o confort de quen está na obra. Iso pasa a ser un obxectivo prioritario. Entón, como é este traballo en equipo na práctica? Pois pode ter moitas caras. Pode ser secuencial. Eu preparo os materiais e o robot solda. Ou simultáneo. Imaginade que nunha parede unha persona pinta mentras un robot instala as molduras. A de apoio é moi clara. Un robot que sostén un panel pesadísimo mentras o operario o atornilla. Tamén pode ser supervisado. Un dron que inspecciona a estructura de forma autónoma mentras unha persoa analiza os datos desde un lugar seguro. E, por suposto, a teleoperación, que permite manexar maquinaria pesada dende a comodidade e seguridade dunha oficina. Claro, todo isto soa de maravilla, verdade? Pero se fose tan sinxelo xa o estaríamos vendo en todas as obras. A realidade é que existen barreiras importantes. Imos analizar os 3 grandes obstáculos que frean este avance. O primeiro obstáculo, somos nós mesmos, os humanos. O noso corpo ten un límite, o cansanzo acumúlase e o risco de lesión, sobre todo nas costas e articulacións, é altísimo. E a cabeza tamén se satura. A presión, as tarefas repetitivas, todo iso pode levar a cometer erros. E, a diferenza dunha máquina, as nosas capacidades non son as mesmas todos os días. A segunda barreira ven dos propios robots. A ver, aínda lles falta moito para ter sentido común. Non son capaces de sentir se un compañeiro está canso, distraído ou se vai cambiar de movimento de repente. E a súa capacidade de adaptación é moi limitada. Son fantásticos para facer o mesmo unha e outra vez, pero se aparece un obstáculo que non estaba no guión, pódense quedar bloqueados. E por último, está o problema da interacción. A confianza é o todo. Se un traballador non sabe o que vai facer o robot que ten ao lado, nunca vai confiar nele. E esa confianza pérdese moi rápido se non hai unha comunicación clara. Un robot que non avisa do que vai facer, de cara a onde se vai mover, convértese nun perigo, non nun axudante. Entón, como superamos estes obstáculos? A resposta está en facer que os robots sexan máis listos, máis conscientes do seu contorno. Imos ver o modelo que lles permite ver, pensar e actuar dun xeito moito máis parecido ao noso. O modelo chámase PIA, que dade con estas siglas: percibir, inferir e actuar. É un ciclo sinxelo, pero potentísimo. Primeiro, o robot percibe o que hai ao seu redor e ao seu compañeiro humano con todo tipo de sensores. Despois, infire o significado de todos eses datos, que está a facer a persoa, que necesita, e finalmente actúa en consecuencia, tomando unha decisión segura e adaptada ao momento. A capa de percepción é alucinante. O robot non só usa as súas cámaras ou sensores láser, non, vai moito máis aló. Tamén pode recibir datos de sensores que leva o propio traballador. Imaxinade unha pulsera intelixente que mide o ritmo cardíaco ou a tensión muscular.
Así, o robot pode saber se o seu compañeiro está a facer un esforzo excesivo e necesita axuda ou un descanso. Pero o verdadeiramente interesante é a capa de inferencia. Aquí é onde sucede a maxia, onde o robot pensa. Procesa toda a información para entender o contexto. Non só ve un brazo que se move, infiere que o traballador está a piques de coller unha ferramenta. Non só detecta un ritmo cardíaco alto, recoñece que a persoa pode estar baixo estrés ou moi cansada. É o que conecta os datos en bruto coa acción intelixente. E esa acción intelixente lévanos á última parte do modelo. Imos ver como esta capacidade de percibir e inferir se traduce en beneficios reais na obra, en aplicacións que fan o traballo moito máis seguro para todo o mundo. Esto representa un cambio de mentalidade total. O modelo antiguo, o que estaba centrado no sistema, só se preocupaba da productividade, había que rematar a tarefa e punto. O novo paradigma, centrado no humano, entende que o benestar e a productividade non son inimigos, senón que van da man. Un traballador máis seguro e menos cargado é, ao final, un traballador máis productivo. E este é un exemplo brillante de adaptación. O robot, ao intuir a traxectoria da persoa, non se para en seco nin sigue o seu camiño ríxido. Non, o que fai é recalcular a súa ruta en tempo real para evitar calquera conflicto, con suavidade. Isto non só evita accidentes, senón que fai que a interacción sexa moito máis fluida e natural. E aquí temos outro exemplo potentísimo. O sistema detecta, a través dos sensores, que a fatiga muscular do traballador está a aumentar. En vez de deixar que se arrisque a unha lesión, o robot axústase e di: tranquilo, disto xa me encargo eu. Asume a parte máis dura da tarefa. É un reparto dinámico do traballo que protexe activamente a persoa. A comunicación, como decíamos, é clave para a confianza. En lugar de ser unha caixa negra imprevisible, o robot pode usar sinais visuais como proxectar no xan a súa zona de seguridade ou a ruta que vai seguir. Isto dá unha información visual, instantánea e moi fácil de entender, que permite que a xente ao seu redor saiba cales son as súas intencións e se sinta segura. Chegando xa ao final, queda bastante claro que non estamos a falar de ciencia ficción. Esta tecnoloxía estáse a desenvolver hoxe e apunta a un futuro onde a colaboración entre humanos e máquinas será o normal, o habitual. O obxectivo final é deixar de ver os robots como simples ferramentas. Trátase de desenvolver verdadeiros socios de traballo. Máquinas que non só obedecen ordes, senón que entenden o contexto, se adaptan ás necesidades dos seus compañeiros humanos e axudan a crear unha contorna de traballo máis segura e sostible para todos. E rematamos con unha pregunta para reflexionar. Esta transición cara a un deseño centrado no ser humano na construcción é só o principio. Se podemos redeseñar as nosas ferramentas máis básicas para que nos cuiden, que outras áreas da nosa vida, do noso traballo, da nosa sociedade, poderían beneficiarse do mesmo enfoque? A pregunta queda no aire.